Celebrouse no INEF de Galicia o sábado 22 de novembro o segundo Congreso Técnico Galego de Xuíces de Atletismo. O congreso, inaugurado polo presidente da Federación Galega de Atletismo, Isidoro Hornillos, contou cunha amplia participación de xuíces procedentes de todas as delegacións. Ata un número de 80 xuíces e ponentes encheron o salón de actos do INEF de Galicia. Por elo eu, como presidente da Federación Galega de Atletismo e tamén como profesor desta facultade, me congratulo de que poidamos desenvolver este segundo congreso nestas instalacións. Podemos describir moitos valores asociados á práctica deportiva. Vades a permitirme que comparta con vos dúas reflexións que de alguma maneira definen e debuxan o que é o feito deportivo. Por un lado, o recoñecemento ao esforzo continuado e tamén, como non, o compromiso de formación cos diferentes axentes implicados no feito deportivo. No primeiro caso, eu síntome sinceramente orgulloso de que existan persoas vencelladas ao deporte, neste caso vencelladas ao atletismo de Galicia, con máis de 30 anos de compromiso continuado para extrapolar estos rasgos ao noso cometido de xuíces, e penso que podíamos describir a labor dun xuíz basicamente con coñecemento, diálogo, prudencia e imparcialidade. Porque non esquezamos que, por outra banda, o deporte necesita profundizar nas relacións entre os seus membros para humanizar e personalizar o feito deportivo. Cos meus mellores desexos de que estas xornadas sexan fructíferas para os intereses do atletismo galego, declaro oficialmente aberto este segundo congreso. Moitas gracias. Dúas foron as ponencias principais da xornada de mañán. Eloi Bretal e Ángel López Montesinos foron os encargados de presentar a comunicación Funcionamento do Comité Galego de Xuíces, Normativas FGA, RFA e Regulamento do Comité Galego de Xuíces. A continuación, o propio López Montesinos, xunto con Dolores Rojas e Francisco Guijarro, abordaron as novidades no Regulamento Internacional de Atletismo, con dous temas principais: o papel do xefe de cronometraxe con transpondedores e o pit lane nas probas de marcha. Durante a sesión da mañá fíxose un acto de recoñecemento aos xuíces en activo con 30 anos de antigüedade. José Antonio Bastos, o xuíz máis antigo con licencia na actualidade e un dos recoñecidos, nos dedicou unhas palabras. Soy juez desde el año 1955 y juez nacional de la primera convocatoria de 1966. Y seguimos en la brecha y en la lucha, sobre todo porque esta Federación Gallega tiene unos componentes, unos colaboradores magníficos que a mí me hacen sentirme más joven. Y yo, a pesar de que ya tengo 83 años y no tengo antena parabólica, tampoco voy a Tenerife nada más que una vez al año y me lo pago con mi dinero. Eso nada más quería deciros y lo demás ya queda para otras personas que sean de más enjundia. Despois foi o turno de descanso para a comida, donde os asistentes tiveron ocasión de compartir anécdotas e experiencias cos xuíces de todos os comités, e tempo que aproveitamos para entrevistar aos representantes de distintas delegacións para que nos comentaran as súas impresións de como iba discurrindo o congreso. Hola, soy Manuel, delegado de jueces de Orense. Estoy aquí acompañado por jueces de la delegación. Nos encontramos en Coruña, en el segundo Congreso de Jueces de Atletismo. Y nada, estamos en el periodo de descanso. Hemos estado viendo las novedades del reglamento de este año, más el Pit Day, más el juez jefe de transpondedores. Y esta tarde creo que lo vamos a pasar muy bien, porque vamos a ver los vídeos donde se nos va a ver cómo trabajamos, lo que hacemos bien y lo que hacemos mal. Buenos días, somos de la delegación de Santiago. Gracias al comité por organizar estas iniciativas tan interesantes y tan gratificantes para todo el colectivo. Y bueno, animar a la gente que se está ahora preparando en el curso para aumentar el número de jueces. Muchas gracias. Hola, somos del Barco de Valdeorras. Esto me pareció muy bien, muy interesante, ya en el primero también. A ver, los ponentes me parecieron muy bien, las ponencias también, que eran los vídeos a la tarde y muy interesante, ya está. Hola, soy Mina de la delegación de Ferrol y estamos aquí asistiendo al segundo congreso de jueces. Hace 2 años en Pontevedra no pudimos ir, ninguno de mis compañeros, pero estamos muy contentos, nos parece una buena iniciativa. Y esperamos pasarlo bien esta tarde y que un juez de Orense no rompa nada y no nos retrase. Hola, nosotros somos los de la delegación de Pontevedra y, bueno, como veréis, estamos contentos de estar aquí porque es un día muy agradable, no es un día como todos los de las competiciones, que hay más tensión y que prepararlo, así que nada, darle las gracias a todos los que lo han organizado, porque esto sabemos que lleva mucho trabajo, y muchas gracias. Bueno, muchas gracias por este congreso, muy útil, al menos para aprender, y también lo bueno es que une a todos los jueces de la autonomía, ¿no?, que es importante. Pienso que la comida estuvo buena, hubiera faltado una cerveza o el vino, pero bueno, la próxima. Bueno, estamos aquí en un grupo moi numeroso dos xuíces que temos en Lugo. Estamos contentos de participar neste segundo congreso. Nada, que esperemos que organicedes o seguinte, pero para comer Lugo. Finalizou o congreso con un turno de preguntas e dúbidas para o debate entre os asistentes, os que ademais se lles pasou unha enquisa para a valoración do congreso e propostas para a próxima edición. O nivel de satisfacción do congreso foi dun 100% dos xuíces, que indicaron que fora moi produtivo para mellorar o nivel de colectivo dos xuíces. O seminario finalizou cerca das 7 da tarde. José María López del Río, coordinador do Congreso, e Eloi Bretal, presidente do Comité Galego de Xuíces, fannos unha valoración. Bueno, acaba de finalizar el segundo Congreso de Jueces de Galicia. Creo que ha tenido un nivel muy similar al primero. De las enseñanzas del primero, pues se ha concluido de que había que hacer menos ponencias para que tuvieran más intensidad y profundizar en los conceptos de las mismas. Creo que ha sido muy interesante, la gente, por los comentarios que han hecho, ha salido satisfecha, ha participado mucho, que era de lo que se trataba, y por lo tanto, pues queda la puerta abierta para el tercero, que según nos ha informado el presidente del comité, confía en hacerlo dentro de 2 años, coincidiendo con el cambio de reglamento. No tengo más que buenas palabras. Buenas a todos. Hemos acabado de clausurar el segundo Congreso de Jueces de Galicia, donde aparentemente la gente han salido contenta y ha sido, creemos, un gran éxito. Esperamos repetirlo dentro de un par de años y hacerlo bianual a partir de ahora. Muchas gracias a los asistentes, a la Federación Gallega por su colaboración con este congreso. Muchas gracias. Éxito, pois, desta iniciativa, que prepara xa a súa próxima edición para o 2016.